Burela é un exemplo perfecto do que representa a pesca nunha poboación que sempre viviu cara ao mar. Con escasamente 5 km de costa dos 1720 de Galicia, aportamos o 15% do peixe fresco da comunidade. Somos a lonxa galega líder en varias especies, como o bonito ou a cabala, e a principal europea de merluza do pincho. Todo o que hoxe somos é grazas á tradición e ao legado familiar. Empresas familiares que comezamos de cero con moito esforzo, dedicación e amor ao mar. Apostamos pola formación para mellorar a nosa posición no sector. A nosa flota, as infraestructuras portuarias e a lonxa actuais son o resultado da implicación persoal de todos. A nosa aposta polos avances tecnolóxicos en comunicación, digitalización e modernización son a clave na mellora conseguida na conciliación familiar e integración social. 1.300 familias viven directamente do mar neste pobo de 10.000 habitantes onde conviven máis de 40 nacionalidades. Aquí, a pesca representa moito máis que noutros lugares. En Europa o 0,1%, en España o 1%, en Galicia o 5%, pero en Burela máis do 25% do Produto Interior Bruto. A pesca agrupa múltiples sectores: servizos xerais e de tecnoloxía, reparación naval, asteleiros, transporte, conservas, exportadores e comercializadores. Todos somos unha parte importante deste mundo. A situación da pesca na actualidade é moi complexa, pero entre todos intentaremos convertela nunha oportunidade cara ao futuro. Todo isto seguirá sendo posible grazas a un sincero amor ao mar.